o que é máis grave, o STL segue campando as súas anchas, ditando as políticas de persoal e practicando a represión sindical. 3 persoas foron ascendidas de peón a capataz sen ningún tipo de convocatoria ou promoción. Mérito, ser membros do STL. Conditores obrigados a realizar tarefas de peón. Demérito, ser membros doutros sindicatos. Abondou que un traballador denunciase sufrir acoso laboral pola vixilancia e presión extrema ao que o sometía un capataz. Curiosamente, esta vixilancia e esta presión extrema produciuse tras darse de baixa ao traballador no STL e afiliarse a outro sindicato, para que a resposta de dirección fose apertura ao denunciante dun expediente sancionador por falta moi grave con 20 días de suspensión de emprego e soldo. Por iso remato con unha última pregunta. Respecto do caso STL, no acordo de investidura suscrito entre os nosos grupos municipais, figura o compromiso no curto prazo de abrir un proceso de investigación para determinar se as concesionarias dos servizos de limpeza e recollida de lixo se inhibiron do exercicio das súas responsabilidades. Que están a facer para poñer en práctica este acordo? Moitas grazas.